1 e 4 minutos aquí nos Estados Unidos, en Jackson, no estado de Tennessee. Son Antón García Fernández, son 7 horas máis en Vigo, sobre as 8 e 4 minutos. Comeza unha emisión en directo do Bar Celeste na que comentaremos un novo empate a 1. Outra vez, 6 empates a 1 do Celta. Se veía que o Celta non pode acadar outro resultado que non sexa a un, pero neste caso sí que é un punto valioso porque foi un punto acadado fronte ao Atlético de Madrid na casa. Certo é que xogando contra un futbolista menos, pero non foi un partido nada sinxelo pro Celta. En este caso, eu xa comezo dicindo que aplaudo ese punto, aínda que é certo que quedou un sabor un tanto agridoce porque o Celta podería mesmo ter conseguido os 3 puntos. En directo estamos aquí no Bar Celeste con varios convidados. Imos comentar este novo empate a 1 e tamén novo gol do gran Iago Aspas. No outro lado da liña cibernética está o meu amigo, compañeiro e tamén cofundador do bar, Fernando Rodríguez Estévez. Fernando, que tal? ¿Qué tal? Buenas tardes, Antón. Un saludo para ti, para todos los seguidores del Bar Celeste. Bueno, pues aquí un poco como tú, festejando por un lado ese punto contra un rival pues, de los mejores de España y también a lo mejor uno de los mejores de Europa. Y por otra parte, bueno, pues con pena de no haber podido meter ahí el diente en ese entramado defensivo, sobre todo en la segunda parte, ¿no? En la que realmente sufrir no se sufrió mucho, pero bueno, nos quedamos a medias, ¿no? Una pena, pero bueno, hay que darle valor a este punto y ya a partir del próximo partido, que será contra la Real Sociedad, pues empezar a pensar que ya ahí sí que empiezan a ser importantes las victorias más que los empates. Vamos a analizar primero este 1-1. Punto importante ademais tamén porque chega un deses paróns por data FIFA e o Celta terá tempo. Bueno, todos os seus xogadores non estarán, Radu e Borja Iglesias, que volta á selección española. Pero bueno, hai tempo para reflexionar, para traballar e para preparar ese partido fronte á Real Sociedade en Liga. E tamén está en Vigo preparado xa a profesor titular da Universidade de Vigo en Filoloxía Inglesa, Jorge Luis Bueno, un dos grandes colaboradores pola súa vestimenta tamén, non simplemente polo que coñece o Celta, senón por esas camisolas que adoita levar. Que tal, Jorge? Que tal, como estades? E aí tirando sempre do pequeno fondo de armario celtista que temos todos aí. Pois ben, penso que sensacións compartidas, non? Unha mágoa, ese resultado que nos está a acompañar tanto nesta tempada, non? Eses 6 empates a 1, que é unha cousa, bueno, se non é récord histórico de calquera liga europea, aí andaremos cerca, non? Pero foi unha mágoa porque eso, que era esa sensación, non? Así como noutros partidos, ese 1, pues, se disfruta máis porque non se xogou ben ou porque, bueno, chegou nun momento malo. Penso que outro día ningún momento peligrou, non? Ese empate, e nos faltou, pois eso, un pouquiño máis de agresividade e un pouquiño máis de puxe, non? Para intentar levar o partido, mesmo que se xogou con un xogador menos, pero bueno, estas cousas a min tamén ás veces me parecen un pouco extrañas, porque hai moitos equipos que son capaces de xogar mellor con un xogador menos que con todos. Sí. O Atlético de Madrid foi quen de reconfigurarse bastante ben e ás veces pues, non se notaba tanto, non? E claro, tamén é verdade que o Atlético de Madrid, pues, claro, conta con un dos mellores porteiros do planeta, non? Porque evidentemente se tiraron algúns disparos, sí. E o Black, é moito Black, e penso que con outro portero aí, pois, sí, tiveramos marcado algún gol máis e poder acadar esa victoria. Pero, bueno, falaremos de todo iso, supoño. Sí, temos tempo para falar dese partido e de como están as cousas despois de 8 xornadas de Liga, e tamén en Vigo está preparada e xa despois de rematar o seu traballo hoxe a nosa compañeira, que ademais tamén falará un pouco das Celtas. Susi Bugallo, que tal, Susi?
Hola a todos, que tal estades? Pois nada, eu encantada de estar aquí un martes máis, bueno, moi de acordo co que estabades a comentar, pois sentimentos un poquiño encontrados despois do subidón do partido de Europa, esa tan ansiada victoria que acadamos ao final. Bueno, sí, un puntiño que sabe moi ben por un lado o do partido do Atleti, pero por outro queda un pouquiño un poquinho frouxo despois de saber que estaban aí os 3 puntos na nosa man. Pero bueno, falaremos disto, imagino, con máis calma agora durante o programa. Falamos do Celta agora mesmo, Susi, pero que pasou coas Celtas? Racing de Santander 3, as Celtas 0, bueno, perde o liderato o equipo vigués. Sí, a verdade é que tanto esta fin de semana pasada como a próxima son as dúas probas, as primeiras probas de lume das Celtas. O partido do Racing non era sinxelo, pero sí, dura derrota, pero bueno, viñamos unha trayectoria moi boa, recén estreada a categoría, así que eu penso que bueno, hai que seguir confiando neste equipo, na súa adestradora, esperar que contra este rival directo que é o Deportivo, nese derbi que se vai xugar na Madroa, que bueno, que os 3 puntiños queden na casa e que recuperen ese bo comezo de liga que estaban a ter. Unha mágoa que o calendario non permita que se xoguen balaídos ese partido para que os seareiros e seareiras poidan estar aí nas bancadas. Pero bueno, sí, agardamos mellores noticias, mellores novas das Celtas nese partido importante do derbi que chegará pois nuns días. Hoxe Antonio García Teijeiro, alguén preguntoume se ia estar ou non, pois non a estar no programa porque está a disfrutar do jazz en directo en Vigo, penso que no Café Bar Vitruvia, foi invitado aí, convidado a un concerto de jazz liderado por Alberto Conde, e, por tanto, pois, pola música deixou o fútbol. Grazas a Israel, Celtoia en absoluto, Miguel, que están xa por aí no chat. Bueno, o que sí me dicía Antonio é que realmente se estivese hoxe no programa diría cousas positivas do Celta porque lle gustou a actitude, o xogo do Celta. A min realmente tamén me gustou como xogou o equipo de Claudio. Que pensades que neste partido fronte ao Atlético de Madrid, ademais, por suposto, desa expulsión que foi un momento importante do partido, pois que fixo diferente, que fixo ben o Celta neste encontro fronte aos colchoneiros? Jorge, Susi e despois Fernando, e imos conversando. Bueno, penso que esta vez, dende o principio, se xogou bastante ben, non? Se funcionou no arranque do partido cun control da pelota, pois que foi, penso, prioridade, non? Para o que se fixo ao principio. Non houbo, digamos, moitos cambios, non? Con respecto ao que funcionou no outro día no partido europeo, se non lembro mal, creo que foron só 4 cambios, non? Con respecto a outro partido. E bueno, isto fixo pois que se controlase ben o balón, que xusto pois un Atlético de Madrid que chegaba pois tras meter bastantes goles, tanto o Real Madrid como o Eintracht, ¿no? Pois conseguimos pois xerar máis ocasións de gol na primeira metade soamente, pues, bueno, pasou un pouco o de sempre, ¿no? Nun primeiro desaxuste, un erro bastante, bueno, bastante raro desto que perdes un pouco o sentido do balón, se te plantan pues arriba xogadores desa calidade e, bueno, esa perna de Starfelt, pues que se non a tivera metido, pues o balón chegaba perfectamente a dos xogadores e hubiera sido gol seguramente igual, non? Pero quizás penso que acertou Giraldez esta vez de partida, ¿no? En esa elección dun, bueno, digamos, doble pivote, ¿no? Por así decir, eso, pues, fixo que se tivese ese dominio, esa posesión da pelota, non tuvo, digamos, moita continuidade, ¿no? Ata os cambios, ¿no? Que pasaron na segunda parte, pero bueno, penso que esa foi, digamos, a clave do mellor xogo, ¿no? Que realmente, o falábamos antes, ¿no? Tivemos máis empates, pero digamos que este é o primeiro empate onde quizáis
o xogo vai máis de camino con ese empate. É verdade que houve outros partidos que tamén o mesmo Claudio o decía, ¿no? que se merecía máis porque se xogou ben. Penso que se recuperou un pouco ese tipo de xogo de outros partidos con un pouco máis de punch, ¿no? Pero todavía non co punch necesario como para asumir algún risco máis. É verdade que ao final pues, se veía os xogadores como querendo facer cousas, pero ao mesmo tempo co medo de que en calquer momento podes ter un risco te planta pues, calquera destes diante de Radu temos xa unha perda, non? Entón, tamén penso que ao final os dous estaban a mirarse moito e a intentar pues, dar por bo un empate que foi unha mágoa, non conseguir a victoria. Pues sí, totalmente de acordo que comenten Susi e Fernando o que desexen, pero tamén tendo en conta esta pregunta de Rubén Lombard. ¿Queréis que el Atlético de Madrid tuvo actitud de equipo pequeño estilo Getafe, encerrarse, perder tiempo, etcétera? No hay que obviar que son el tercer mejor equipo del país. Pois sí, eu estaba a ler a pregunta de Rubén. Eu penso que a actitude do Atleti ven máis motivada pola expulsión en sí, que posiblemente se xogarán con 11 xogadores os 90 minutos. A actitude sería outra, a pesar de que son un equipo que sí, que saben defender moi ben en bloque baixo, non é algo ao que non estén acostumados, pero evidentemente esa expulsión del Lenglet fai que a actitude do Atleti sexa outra. De todos xeitos, eu sí que mirando a este Atleti, que xa se ve como comezou outro día, atopeime o saído do partido con Jorge, e viñamos comentando xusto iso que este Atleti está a ter un arranque liguero non demasiado para ser un deses equipos que se supón que está a loitar polo título de Liga. A mí non me gustou para nada o que ten equipo de sobra, ten xogadores extraordinarios, hai moitos cartos aí invertidos no equipo e non remato de ver esta tempada un Atleti que me sorprenda, nada que ver co Atleti do partido de Balaídos a tempada pasada. Por iso, non sei, respondendo un pouco a pregunta de Rubén, eu penso que a actitude sí que ven dada un pouco por esa expulsión, pero sí que a mí non me está a gustar demasiado este Atleti, por lo menos no que levamos de Liga. E despois, por non repetirme moito, estou moi de acordo tamén co que comentaba Jorge. Eu estou contenta xa dende o partido de Europa League, vexo que recuperamos un poquinho esa alegría, ese estilo de xogo que inculcou Claudio dende os inicios. Bueno, é unha satisfacción estar nas gradas e volver a ver ese Celta máis recoñecible, pero bueno, sí penso que falta todavía, pois, falta máis verticalidade, non sei, estamos aí todavía a especular moito na frontal da área, chegamos a ese último cuarto de campo con bastante facilidade, pero despois custanos moitísimo elaborar unha xogada que cree verdadeiro perigo. Eu volvo a ter esa sensación de que temos o 80% da posesión, pero que esa posesión non sempre se traduce en ocasións claras de gol. Bueno, creo que é algo que chegará, pero que, bueno, que no que temos que traballar moi en serio para pasar deses empates aún e empezar a quedar cos 3 puntos, sobre todo na casa. Fernando. Bueno, antes de nada, qué pena que tu padre no venga por una vez que iba a hablar bien del Celta. Me da pena bueno, que no esté aquí, la verdad. Iso que lle dixe que está ben, pero Claro. Pero bueno, él considera que fala ben do Celta cando o Celta merece que se lle fale ben del, ¿no? En esta ocasión sí que era unha desas. Pues ya, yo creo que lo hace a propósito. Dice, no voy a ir, pero voy a dejar ese comentario. A ver, yo creo que hay varias claves. La primera es que el Celta tiene la primera gran ocasión y no es capaz de meterla, ¿no? Yo creo que esa ocasión de Borja, si entra, el plan del Atlético de Madrid, que es siempre un plan cutre desde que está Simeone en el banquillo, siempre es el mismo plan, luego hablaré de este personaje, pero es la primera ocasión la que yo creo que marca el partido, ¿no? Una pena.
gran jugada del Celta desde medio del campo, gran centro de Jutla y el remate de Borja que busca un poco el contrapié del portero que lo consigue, pero bueno, se queda ahí rozando el palo. Entonces ese es un primer momento que podíamos haber hecho eso, que el plan del Atlético fuese otro y que fuese más atrevido. El Atlético de Simeone nunca es atrevido, siempre está buscando el fallo del rival y bueno, a pesar de que se gaste millones, como decíais antes, en jugadores, no destacan porque el Atlético no permite, en mi opinión, que destaquen jugadores que tienen buen juego y técnica y valen millones, ¿no? Por ejemplo, Baena, por ejemplo, que sale en la segunda parte. Y en la segunda parte del partido lo que sucede es lo que decía ahora Susi, falta alguien que imagine algo distinto, alguien que sea capaz de romper ese entramado defensivo, que al final eran dos líneas de 4, una de 4 y una de 5, que puso Simeone, ¿no? Porque no le quedó otra, ¿no? Entonces, es verdad que, bueno, en parte ves tranquilidad porque ves muy difícil que el Atlético te pueda hacer algo con uno menos, pero te vas con esa rabia de que, bueno, de que no se le hizo tanto daño como podía haber pasado, ¿no? Entonces, bueno, pues nos sigue faltando ahí alguien que imagina algo diferente. Es verdad que luego entró Brian Zaragoza, que también, bueno, es verdad que es un jugador que a lo mejor aún no está a su nivel, digamos, óptimo para darnos pues todo lo que da, por lo que se le fichó, ¿no? Y entonces, bueno, pues te quedas a medias, ¿no? Una pena, lo que decía al principio, una pena por no haber conseguido los 3 puntos, pero bueno, luego pues recapacitas y dices que bueno, que este equipo realmente es de los mejores de España y bueno, le ha sacado un punto, ¿no? Y al final, pues por lo menos no te pasa lo de otros años que haces un partidazo y te ganan 0-1, ¿no? Que eso ya todavía duele más, ¿no? En este caso, bueno, es verdad que Oblak trabajó, pero yo creo que no tanto como en otros partidos contra el Celta. Yo creo que es verdad que hizo alguna intervención buena, pero ya lo he visto yo sufrir más a Oblak en otros partidos con el Celta, ¿no? Entonces, bueno, pues una pena, ¿no? Nos quedamos a medio camino y bueno, con esa carencia de la que venimos hablando desde hace tiempo, ¿no? Alguien que rompa esas defensas y que, bueno, no hagamos tanto pase, digamos, de una banda a otra y hagamos un poquito más de daño, metamos un poco más el cuchillo, ¿no? Como cuando se prueba si el cake está bien hecho o no, ¿no? Cuando metes el cuchillo ahí, pues eso es lo que hay que hacer. Quero lembrar, porque xa o dicía Miguel ao comezo do partido, o partido Xuntos contra o Lume, partido benéfico para apoiar a reforestación dos Montes Galegos. Estaré yo mañana allí. Fernando estará ali e será mañá, mércores 8 de outubro, ás 8 da tarde, no Estadio Municipal de Balaídos. Pódese tamén colaborar con donacións a través de Bizum, número 12649, 12649, digo unha vez máis, 12649. É un partido importante, non por cuestións de clasificacións ligas, copas e cousas desas, senón por cousas ainda máis importantes como é a situación dos Montes Galegos. Así que queremos deixar iso aí. Bueno, a mí unha cousa do partido, voltando ao partido, que realmente sí que me molestou enormemente, foi a actitude dos xogadores do Atlético e do adestrador do Atlético Simeone coa expulsión. Para min a expulsión é clarísima, porque a primeira falta é de cartón amarelo evidente e a segunda é un xogador Lenglet que agarra a outro cando xa ten un cartón amarelo sen posibilidade de xogar o balón e un cartón amarelo claro, segundo, por tanto, expulsión. Pero estaba que Lenglet nin protesta o segundo cartón. No. Lenglet sabía perfectamente que se va directamente al vestuario, sí. Arrepentiuse no momento mesmo, ¿no? Pero está claro que unha expulsión injusta e tamén hai que premiar, penso eu, que o árbitro neste caso, en outros partidos, con outros rivais ou cousas así, son cousas que o mellor pues, non sacaban o segundo cartón amarelo e non pasaba nada, ¿no? E tan cedo no partido. Non o dudou ningún segundo, é que botou mando cartón en canto viu a xogada, ¿no? En canto ao comportamento, pois sí, é verdade antes que decía, penso que era Rubén, o tema de que se portaba un pouco como Getafe, foi en esas cousas onde máis se pareceu a ese tipo
equipos, ¿no? E, de feito, eu penso que un cartón amarelo ao Black hubiera sido bastante máis que xusto, porque non é un portero que adoite facer iso, salvo cando recibe pois, as ordes convenientes. En este caso foi, e penso que algunha vez terían que empezar a... Porque é unha cosa que se corta de raíz. Se na primeira perda de tempo, ainda que sexa 130, sacas un cartón amarelo a un porteiro, xa está. Xa non hai máis perdas de tempo, porque non va a arriscar un portero desa calidade que lle boten fora por doble amonestación, non? E non sei por que razón os árbitros seguen a non cortar esas cousas, ou calquera xogador que se tire ao chan, que eso houve moitísimas caídas destas de tiro, de pseudo-tiróns, pseudo raras, que realmente eso se pode cortar de raíz, ¿no? Simeone, pues bueno, é un personaxe que todos o coñecemos hai moito tempo. Penso que unha persoa que se xa era como xogador así tamén, Sí, peor, aínda peor. Aínda Sí, peor. eu vin hai pouco, bueno, creo que foi un programa xusto que houve, non me acordo se foi en Amazon Prime, sobre a súa trayectoria, e falaban daquela rifa que tivo con Beckham, Con ¿no? Julen Guerrero. Tamén con Julen Guerrero. Bueno, tamén, e con todos. Hai unha larga lista. É que lembrome do pisotón no muslo a Julen Guerrero, que foi das maiores cerdadas que eu vi no fútbol. É un xogador que sempre tivo esa actitude e aínda por riba, pois sempre a defende como algo que bueno, é o seu estilo, ¿no? É resultadista, ¿no? A ele importa solamente o resultado independentemente do xogo, e penso que ese é o problema de por que o Atlético de Madrid non é capaz de gañar unha Champions ou de gañar máis ligas, porque con eses xogadores, con ese equipo de xogo que lles faz facer, que é imposible competir a ese nivel, ¿no? E sempre penso que están contentos sendo pois, o terceiro equipo e mentras non teñen outro adestrador non va a cambiar, non va a cambiar nada. Para mí tamén ten moito que ver, Jorge, con esta sensación que teñen xogadores e adestradores de Madrid, Barça e Atlético de ter unha certa impunidade e poder facer cousas sen que haxa cartóns amarelos de por medio, non? Eu penso que cando un árbitro fai o que ten que facer, que é pois ver o que ocorre sen pensar que a camisola é branca e vermella, pois finalmente pasa o que pasa, porque para min é, bueno, diría o mesmo se fose Iago Aspas ou calquera outro xogador do Celta, é unha dobre amarela clarísima e realmente estúpida polo lugar do campo onde ocorre, non? Prácticamente no centro do campo, cando non hai ocasión de gol manifesta en ningún tipo e agarrar a un tipo así porque sí, pues, non ten ningún sentido, realmente. Pero é verdade, penso que sí, que teñen ese chip xa posto e, bueno, eles o fan, e se cuela, e se non cuela, pois aí está, non? Pero tamén é unha cousa interesante a filosofía, non? Que teñen mesmo moitos aficionados do Atlético de Madrid, non? Outro día tamén no autobús había un aficionado do Atlético de Madrid que iba perto de nós e, bueno, preguntounos pois, paradas para baixarse en perto do seu hotel, comentando un pouco o partido, decía, non? Que bueno, que o Celta que era un equipo que realmente pois, fixo as cousas moi ben, que moveu moi ben o balón, e que bueno, faltoulle esa pegada, non? E logo así, medio en broma, pois termina dicindo, bueno, é que nós xa fixemos todo o que tiñamos que facer, xa temos a Liga por rematada, porque xa lle metimos 5 a Madrid e xa estamos contentos. É unha broma, pero ás veces parece que é un pouco, non? Unha falta de ambición, é dicir, teño un equipo que podo sacarlle máis rendemento e non o estou a facer precisamente porque está ese adestrador que bueno, que ten pois o apoio de unha gran parte dos aficionados, que debe ser un fútbol que bueno, que debe gustar, non? É verdade que ás veces fan partidos de outro xeito porque teñen pezas para facelo, non? Pero non foi o caso do outro día. E penso que sí, que iso que fan porque a ver se cuela, pois estaría ben que os árbitros empezaran a por freno a iso independentemente de que non faga, non? Gañaría moito máis a dinámica do fútbol sen ninguna dúbida. E aproveito que dis iso, antes de que Fernando fale, para facer unha pequena crítica a ESPN Plus, a canle que aquí emite os partidos, que ten partidos que ten comentaristas en castelán e tamén en inglés, os
que son en castelán, pois son unha mestura entre hispanoamericanos e españois, e había un tipo con un acento español, non era dos hispanoamericanos, que realmente comentaba o partido dende o punto de vista do Atlético de Madrid. En 10 minutos dixo 2 veces o Atlético ten que marcar o 0-2 para estar tranquilo. Digo, pero que tipo de comentario é iso? Unha vergonza total. Cando escoitei por segunda vez, cambiei o inglés e aí xa non hubo ningún problema. É unha vergonza que Madrid, sobre todo, Barcelona e Atlético de Madrid tamén, teñan comentaristas específicos que son prácticamente máis forofos que comentaristas ou xornalistas. Iso é lamentable, dende un punto de vista de ver un partido, porque, ademais, xa non é porque eu sexa o Celta, pero porque, ademais, queda claro que os comentaristas non teñen nin idea do Celta ou dos outros equipos que non sexan o seu. E iso non é confunden jugadores que non lo confunden cuando hablan del Madrid-Barcelona. Es decir, en el Celta nombran a un jugador que no es, confunden a Beltrán con otro o viceversa. Y no pasa nada, nunca pasa eso con el Madrid, Barcelona y Atlético de Madrid, nunca. Los tienen estudiadísimos. Pero bueno, es algo que ya lleva sucediendo desde que yo tengo uso de razón. Y quería hablar de Simeone. Luis Rial decía antes un comentario con el que estoy 100% de acuerdo. Y varias cosas. En ese comentario hablaba de su falta de respeto a la prensa, a rivales, etcétera. Y voy a poner casos que han sucedido en esta jornada. Ya por empezar por la rueda de prensa previa. El responsable de prensa que va con Simeone, digamos que debe ser las órdenes que le da a Simeone, intenta reducir las ruedas de prensa al mínimo tiempo posible. Entonces, limita muchísimo el número de preguntas. Y Simeone al final habla pues unos 5 o 10 minutos, cuando, por ejemplo, Claudio habla 20 y si quiere hablar más habla porque está todo el día dando lecciones de fútbol y además hablando muy detalladamente. Entonces, bueno, hay una protección del delegado de prensa, del Atlético de Madrid, del encargado de prensa con Simeone, que es increíble. Ya se ve, como digo, en la previa, suelo ver las previas de los entrenadores que juegan contra el Celta y en este caso es palpable, pero es que pasan más cosas. Cuando empieza el partido, Simeone ni se preocupa en ir a saludar a Claudio, se va Claudio a saludar a Simeone, que está casi en la otra punta, o sea, está como en su mundo, Simeone. Durante el partido, ¿qué os voy a contar que no hayáis visto de Simeone, cómo está en el partido? Lo de la roja ya, bueno, ya ni comentarlo porque ya lo has dicho tú, mucho se queja, pero es que no hay nada que objetar. Habla él, entre comillas, de los famosos criterios, ¿no? Se queja de los criterios y realmente es un criterio muy bien aplicado. O sea, son 2 amarillas del libro, la primera y la segunda, con lo cual, pues ahí están los criterios, son criterios lógicos, ¿no? Y luego al acabar el partido, ¿no? O sea, acabo de ver un resumen del partido de 3 minutos de la Liga y la actitud de Simeone cuando acaba el partido y se va a vestuarios es la actitud incluso peor que la de un niño que no es capaz de ganar un partido. O sea, es así, ¿no? No sé qué edad tiene este hombre, pero es tal cual. O sea, es una actitud de que no sabe ni ganar, ni perder, ni empatar. No sabe hacer ninguna de las 3 cosas él solo. Y como era como jugador, o sea, exactamente igual. Lo que pasa es que ahora por lo menos no puede agredir a jugadores porque no está en el campo, ¿no? Entonces esa es la diferencia. Pero por el resto, el mismo personaje con unos pocos años de más. Pois, deixando a un lado a Simeone, falemos un pouco máis do partido. Que destacades deste partido? Que aspectos ou xogadores ou destacades? Porque a min, por exemplo, gustoume bastante o Celta atrás. Penso que, por exemplo, Marcos Alonso fixo un bo partido, pois o mellor do que leva de tempada, porque neste comezo de tempada, pois por diferentes razóns non estaba ao 100%. Penso que non está aínda ao 100%, pero sí que fixo un partido moi notable. O Celta ven en defensa. Penso que o centro do campo, especialmente a partir da expulsión de Lenglet, eu penso que tamén carburou ben, e o movimento do balón do Celta foi moito máis rápido, moito máis vivo do que nos ten acostumados. Que aspectos destacades do partido ou algún xogador que vos pareceu especialmente interesante? Porque xa digo que, a pesar de que o Celta non gañou, estaba xogando contra un equipo que tiña un xogador menos durante a meirande parte do partido, pois a min sí que foi dos partidos que máis me gustaron este Celta Atlético de Madrid. Pois falabas de Marcos Alonso, que si estou de acordo en que non está a ser o seu maior arranque ligueiro. O certo é que eu sigo sen velo nin o 100% nin o 80%
todos sabemos o que pode dar como xogador e o importante que para o equipo, pero sí que vexo erros nel que se non o vira xogar nunca non me chamaría moito a atención, pero despois de ver grandísimos partidos de Marcos Alonso, sí que non o vexo tan seguro co balón nos pés, non aporta tanto no ataque, cando é un xogador que cando sube pola banda pode aportar moitísimo no último cuarto do campo, e incluso houbo erros no partido contra o Atleti que non esperas nun xogador como ele, como ese último pase que lle dá nunha xogada a Radu, que foi máis que un pase unha venganza completa, que Radu tivo que botar o muslo, baixar case o céspede para parar ese balón, foi unha Radu, outro que estivo espectacular, creo, outro día, non tivo demasiado traballo, pero creo que sigue nunha liña fantástica. Que sobre todo, Susi, porque parou un disparo que podía ter sido 0-2 e xa as cousas serían máis complicadas a partir de aí. Sí, absolutamente. Absolutamente de acordo. Sí. É verdade que Marcos Alonso, salvo un momento onde perdeu un xogador, non me acordo quen foi, pero foi do noso lado, que perdeu as costas por un segundo e por detrás casi lle fan un cisco bo, tuvo un partido un pouco máis completo que outro día, non? E a mí sorprendeume bastante, antes o falábamos, non? A escolla de Damián e Beltrán aí no medio centro, foron unha posición pois que unha dupla que era pois nova, ¿no? Que nunca inédita, sí. Inédita, penso que non se usara e se impuxeron bastante ben a Barrios e a Coque, ¿no? El Celta se que dominou máis a pelota e non saiu mal esa dupla de partida, ¿no? Penso que foi interesante, ¿no? Logo, despois tamén, por exemplo, cando creo que foi que saiu Beltrán e entrou Hugo Álvarez por esa posición, tampouco é unha posición onde Hugo Álvarez xogue moi a menudo, non? Nese pivote aí. E aí sí que non mellorou demasiado o xogo do equipo ata que saiu Aspas, non? Que penso que aí tamén houbo, como a sempre, non? A diferencia en canto a visión de xogo, non? Pero sí que me sorprendeu esa combinación de Damián con Beltrán. De feito, penso que outro día tamén Giraldez comentou, ¿no? Que se tivera, non sei se dixo que se equivocara, ¿no? Xogando a Damián e que últimamente estaba un pouco máis contento co que estaba facendo, ¿no? Decía un compañero mío de grada que era... Debutou no partido... Desculpa. Dicía que debutou no partido contra o PAOK. Non xogara aínda Damián de cara, de inicio, non? Había jugado pouco, sí. Creo que non. Por lo menos de inicio, creo que non. Foi cando dixo outro día, non? Que lle gustara moito o xogo de Damián no partido do PAOK, non? Sí, decía un compañero mío de grada que Damián y Beltrán, que había puesto a las dos torres del Celta en medio del campo, Claudio, porque yo creo que deben ser los más bajitos de la plantilla. Y hablaba Jorge de Hugo Álvarez y esa posición. Yo creo que ante la falta de ese jugador que decíamos que rompa un poco las líneas, como no lo hay, Claudio tiene que romperse la cabeza para reinventar jugadores y que hagan algo que no tenemos. Y bueno, Hugo Álvarez pues al final hace lo que puede, pero a lo mejor sí que su estilo es más la de un interior que la de un extremo, porque no tiene tampoco una velocidad como para ser un extremo. A lo mejor se le aprovecha más jugando por dentro que jugando por fuera, ¿no? Y bueno, y hay que buscar esa carencia que tiene la plantilla pues en jugadores como él, que al final son bastante volubles y se adaptan a esas zonas, ¿no? Y bueno, en general, al final, pues los que están bien de momento, que siguen siendo Borja y Aspas, aunque salga desde el banquillo, pues siguen siendo los que al final soportan a este equipo, ¿no? Y hablabais antes de Marcos, es verdad que no está al nivel que estuvo la temporada pasada, pero bueno, es verdad que esta temporada la empezó muy mal y ya se está empezando a ver a ese Marcos Alonso, con lo cual, bueno, el otro día incluso incorporó al ataque, casi marca un gol al PAOK. Bueno, ya está cogiendo la velocidad, ¿no? Y la forma, pero bueno, sí, evidentemente el nivel del año pasado fue muy alto, pero yo ya estoy viendo ya, pues eso, algo más seguro a
a Marcos Alonso, ¿no? Y luego, bueno, qué decir de Radu, ¿no? Que sigue ahí en su nivel y ha conseguido además volver a la selección 2 años después, junto con Borja, que también lo hemos hecho internacional de nuevo, a última hora del domingo, ¿no? Saltaba la noticia, o sea que bueno. Por cierto, una noticia que a Claudio, cuando se la dicen, que es en plena rueda de prensa, el primer impacto es negativo, aunque él lo disimule. Yo creo que el primer impacto es negativo. No, ¿qué me estás contando? No es verdad. No, Borja no va a ir a la selección, porque claro, él no quiere, o sea, realmente él quiere tenerlo fresco. O sea, yo creo que es de lo mejor que tenemos ahora mismo junto con Yago, con lo cual, pues bueno. Claudio pensó o que pensamos todos. Sí, claro. Lo que pasa que, bueno, dice enhorabuena, pero por dentro está diciendo, pues vaya, ¿no? Otro riesgo. Creo unha mágoa porque pensar pouco, ¿no? Entón, claro, eso xa o di todo, ¿no? A ver, juega eso tamén, pero bueno. Sí, eu penso que vai ir, pero non creo que salvo que pasa algunha cousa no campo, non vai xogar moito. Entón, bueno, polo menos non creo que se manque nin que encanse. Bueno, un nunca sabe, porque sendo un partido contra Xorxa, por exemplo, que tampouco un equipo de grande entidade, pois o mellor aproveita e coloca algúns minutos a Borja, pero xogue ou non xogue, é interesante que volte a selección, porque realmente merece ter máis protagonismo, porque está nun momento de forma impresionante Borja Iglesias. Sí, a min tamén o que comentabades antes bueno, repasando todos, penso que tamén outro que fixo un partido bastante interesante foi Jude Glass, ¿no? Fixo algo pues, bastante bo. O que pasa que eu sigo vendo que se lle esgota a gasolina moi rápido. O sea, ten, digamos, moi pouco fondo, pero se o comparamos tamén con outra figura das novas que sempre facemos, penso que a súa trayectoria vai a máis con cada partido e, sen embargo, Brian Zaragoza non acaba de desbordar, non acaba de intentar incorporarse algo máis ao xogo, ¿no? E a veces xa tampouco sei moi ben por qué, ¿no? Porque pasan as xornadas e ves evolución noutros xogadores, pero Brian non. Non sei se é solamente estrictamente un tema de físico o hay más Parece cosas. que es el que está menos conectado de toda la plantilla. Creo que Brian es el que está menos conectado, es lo que parece en el campo. Sí, ia preguntarvos por Brian Zaragoza, precisamente, xa que Jorge dixo iso. Que está a ocorrer con Brian Zaragoza? Que lle falta? Que agardades del que non está a dar aínda? E se pensades nalgunha razón de por qué non se está adaptando o equipo, o estilo de xogo non é o seu, non sei que pensades sobre iso. Non sei, pero tamén estou de acordo con que comenta Jorge sobre Jugla e Brian. A mí ningún dos dous no comezo de Liga estábame a gustar demasiado, esperaba moitísimo dos dous, estaban a ser un pouquiño unha decepción. Sí que con Jugla, sí que creo que foi o partido que máis me gustou dos que leva ata agora, pero gustoume ese inicio de partido porque sí que coincido con Jorge en que parece que os polvos remataron prontiño e xa non chegaba aos balóns, xa non estaba tan áxil como na primeira metade. E con Brian, é o estilo de xogador que pensas que é perfecto para algunhas segundas partes, para ter esa capacidade de desborde, esa velocidade, e non remata de aportar nese último cuarto do campo o que se esperaría del. Non sei se é un tema de tempo, que o esquema de xogo todavía é un pouco descoñecido para él, pero bueno, os dous son xogadores moi interesantes e espero que, bueno, Jugla parece que xa está a encaixar un poquillo mellor no esquema de Claudio e a ver se con un poquinho de tempo pasa o mesmo con Brian, porque de momento a mí non acaba de gustarme de todo a súa participación. No que es verdad que lo poco que hace medio le sale, porque hay una jugada que le gusta hacer que se mete por el interior y dispara, que eso alguna vez ya le ha salido, el otro día la volvió a intentar, y luego, bueno, alguna asistencia, algún pase sí que lo intenta dar, pero no hay continuidad, son chispazos dentro de esa desconexión que yo veo, entonces, bueno, tiene que ser más regular. También he hecho una mano en defensa en algún momento determinado en el partido contra el Atlético, entonces, bueno, pues está un poco ahí en el camino de saber que no solamente hay que atacar, sino que también hay que defender, y lo hace pero con chispazos, no está conectado constantemente. Entonces, bueno,
a ver si es un poco el inicio, es el proceso, ¿no? Por lo menos de vez en cuando aparece, le falta eso, un pouco de continuidade. A min tamén a sensación de que é un xogador que pon vontade, non? Que pon da súa parte, pero polo de agora semella que non están Actitude ten. a saírlle ben as cousas, sobre todo nesa capacidade que supostamente ten de desborde, pois polo de agora non está a amosar moito nese sentido, non? Di por aquí Rubén Lomba, Brian, el regatear, pero pouco gol. Mejor Alfon. Bueno, claro, o que pasa é que xa sabemos o que ocorreu con Alfon. Xa o falamos, penso, no anterior bar. A toro pasado, penso que eran, quero dicir, por como estaban os xogadores e como remataron o ano pasado, pois o mellor non hubiera sido mala idea non somente quedar con Borja, sino tamén quedar con Alfon, ¿no? E quedar con Moriba. É moito quedar, xa o sei, pero o mellor habería que ter intentado, ¿no? Porque si penso que o ano pasado Alfon, por exemplo, deu goles, deu un montón de cousas que este ano están a faltar, e penso que con Alfon en vez de Brian nos partidos estes, o mellor algún deses que se empataron se gañaba, ¿no? Pero tamén é verdade que Brian, nos comentábamos tamén, nos Asuna o ano pasado fixo auténticos partidazos, non foi un xogador que cando se falou del ninguén dixera non vale para nada, ¿no? Todo o contrario, todo penso que dixo, pois é un bo fichaje e de feito, pois que sí, que lle falta un pouco de traballo e como di aí Víctor, de baixar o barro, ¿no? E de remangarse, chollar ata que salen as cousas, ¿no? Tamén engade Carlos, hai que dar tiempo. Di tamén Víctor, pódese dicir que Billiot a día de hoxe gaña a Brian o posto dentro do sistema de rotacións, aínda que tampouco Billiot está tampouco le gana por ben, mucho, o sea, tampouco vamos a... Es que Williot non está a años luz, de Brian ahora mismo. Sí, é certo que marcou ese gol fronte ao Pau, pero é un xogador que tamén ten que entrar en dinámica e ten que dar máis regularidade da que dá. Falabades antes, alguén falou, non sei se foi Susi ou Jorge de Damián, Azrael di que Damián ben, pero lle falta un último pase. Este penso que un dos problemas do Celta neste partido, e noutros partidos tamén, esa falta de gol do Celta en moitos casos ten que ver, non sei se o que pensades vos, con eses problemas no último pase ou nos últimos dous pases ou en querer entrar co balón prácticamente na portería como se fose un touchdown da NFL, non? O problema do Celta é que hai dous xogadores que están a marcar goles, os demais prácticamente non, e despois, pois, mesmo en situacións de superioridade, pois non son quen de crear ocasións claras. No creo que tenga que ser Damián el que dé el último pase. O sea, no me parece un jugador que tenga que dar el último pase. Eso para empezar. Y segundo, que ya le comenté el otro día, a mí Damián, debe ser algo personal mío, no es de mis centrocampistas favoritos. Yo prefiero ahora mismo a Hugo Sotelo, a Beltrán, a Moriba. Para mí, Damián no es el jugador que mucha gente ve que hace partidazos. Yo todavía no he visto un partidazo de Damián. Xa sei que a ti, Damián, non te impresiona moito, Fernando. Pero me puede hacer cambiar de opinión como lo hizo Moriba el año pasado. Pero ahora mismo Damián, primero, no es ni mucho menos de mis favoritos y luego que la función de Damián no es esa, no es dar el último pase. Es dar un poco consistencia al equipo. El último pase, por desgracia, no hay un jugador específico que lo pueda dar. Aí está, pero, Fernando, aí hai ese claro. Dos problemas. Claro, ese é o problema. Tamén quizáis penso que ese comentario, ¿no? de que lle falta o último pase, máis ben está, bueno, podese deducir isto que é un problema, ¿no? Que ás veces temos unha opción para facer outra cousa, en vez de facer esa opción, pois movemos o balón, pois agardamos un poquinho máis, non? Que tamén enlaza cunha cousa que decía alguén, ¿no? de tirar máis de lonxe, é certo, ás veces esa obsesión por intentar chegar como ti ben decías, ¿no? como si fose isto un touchdown de rugby, pues é que ás veces parece iso, ¿no? Bueno, mesmo o gol que marcamos foi un pouco así, case, ¿no? Sí, case do Wimbledon un pouco o gol, sí. Foi desa maneira, ¿no? Pero falta eso, ¿no? Parece que todos vemos claro cando alguén colle o balón perto da área que hai unha opción moi clara que todo o campo ve menos o xogador que está co balón, que continúa
dá outro pase, volta cara atrás, e eso pasa con moita frecuencia, non? Todo el campo lo ve y lo grita, además, lo grita para que se anime. Sí, cierto, cierto. Pero non hai maneira. Sí, comentaba Fer que a labor de Damián non é dar ese último pase, pero claro, se nos poñemos a analizar, a labor de Beltrán tampouco, a labor de Moriba tampouco, aínda que tivo algunhas asistencias de gol, algúns pases interiores moi interesantes que deu. Hugo Sotelo, quizáis, é o que pode meter máis balóns entre liñas, pero claro, se ningún dos centrocampistas que temos ten esa visión de xogo, ten esa capacidade de crear, de meter eses balóns interiores, de asociarse con Borja, con Juglar, con Aspas, se ten que ser Aspas quen faga sempre esa función, voltamos a ter o problema que levamos tendo moitísimos anos. Entón, falta esa figura e quizáis neste tipo de partidos nos que temos ese bloque baixo que defendendo, que non nos permite esa barreira, que non nos permite chegar porque estamos aí a tocar en horizontal o balón, pois que facemos, claro. Sí, outro día foi moi claro, hubo un par de momentos onde Iago berraba dende a outra parte, dende outra banda, dicindo, pero que estades facendo? O sea, sempre o mesmo non pode ser, cambiar o xogo. O sea, era unha cosa tan clara, ¿no? Que ata que non saiu, que non, que claro, ten ese coñecemento global de todo o que está a pasar no campo, que este é un problema, ¿no? Que pouca xente máis, ademais de él, ten esa visión de esa maneira de decir, pois se nos empeñamos en facer isto e vemos que non sai, pois hai que facelo de outra maneira, non? Este ano sí que é verdade que o que comentades antes de que a xente ve cousas e as berra, penso que Balaídos está a ser bastante máis exigente que outros anos en canto a cando unha cousa pasa e se ve desde arriba que non está a pasar ben, a xente, vamos, todo o campo berra. E outro día, cando o balón chegaba a Brian, en vez de tirar cara arriba, pois xa se daba a volta e buscaba xente que está atrás, é que cando pasan esas cousas, os berros da xente son un clamor, ¿no? Estamos bastante máis exquisitos este ano que o ano pasado. Queremos máis, ¿no? Estamos demandando moito, exixindo moito máis, porque pensamos que o equipo pode dar moito máis do que está dando. Sí, é certo, notase moitísimo dende... o estadio empuxa, porque sí que está aí en cada unha das xogadas, pero sí que exixe tamén, somos aficionados que sabemos o que queremos, porque xa vimos o que podía facer este equipo. Outro que sí ten esa estaba, a ver, escoitadesme agora? Sí. Sí, no, estaba a ter aquí uns problemas técnicos, non sei por qué. Quería dicir que outro xogador que sí que ten esa visión de xogo é Mingueza, pero claro, tampouco ten esa regularidade que lle exiximos, non? Bueno, pois é certo que o Celta moveu ben o balón, pero como dicía alguén en Twitter, pois era un pouco un movimento de balonmán, non? De pasar o balón dun tiro para outro, un cambio de banda, etcétera, pero despois sen lanzar desde os 9 metros, que sería en balonmán, non? Pero bueno, claro. A veces esas dúas liñas que tiña o Atlético de Madrid eran tamén moi de balonmán, ¿no? Realmente. Claro. No, porque tamén tiña como 5 ou 6 xogadores atrás. Evidentemente, non era fácil rachar iso. Había un comentario xa hai uns minutos, a ver se o podo atopar, penso que era... Bueno, tiña que ver co feito de que o partido cambiou completamente, dicía aquí está, Víctor, foi o que o dicía, Aspas cambiou o partido, contra 10 o Celta estaba sendo incapaz de facer perigo xusto ata a saída de Iago, que axitou o xogo. Quero falar un pouco do que aportou Iago especificamente neste partido, porque estou moi de acordo co que di Víctor, que o Celta estaba un pouco, pois, sen saber exactamente que facer para romper ese muro de cemento armado que creou aí Simeone en defensa, pero saiu Iago Aspas e parece que o Celta sí que tivo un pouco máis de profundidade, non?
Sí, a ver, Sí, cuando llega el balón a Yago se pone, digamos, a pensar y luego hay más respeto del rival y a lo mejor no le entran tanto y ahí le dan medio segundo más para pensar, ¿no? Y entonces, bueno, pues y hace correr a los demás. Yo creo que cuando Yago tiene el balón, los demás como que se activan todavía más de lo que están y parece que se colocan y se mueven más. Entonces, bueno, pues es una pena que no se haga con otro jugador en el campo, porque al final de Yago nos queda poco, queramos o no, nos queda poco. Entonces, pues eso hay que intentar hacerlo con otro jugador y que estemos igual de activos que con Yago que cuando no está Yago. Como digo, no sé si es una mezcla de respeto o de qué, pero cuando el balón llega a Yago parece que hay más sitio a su alrededor y parece que puede hacer más cosas y las hace. Entonces, bueno, y todos se mueven más. Entonces, claro, eso se lo ha ganado él por todo lo que ha hecho, pero evidentemente pues nos queda poco de eso, con lo cual hay que intentar aprender de otra manera para que podamos atacar igual sin Yago. Pero bueno, qué decir de él, ¿no? Que además este domingo se le homenajeó por ese número de partidos. Que aportou Aspas, na vosa opinión, Jorge Susi, a este partido? no que decía Fer ten toda a razón, ¿no? Penso que dende que entrou foi o único xogador que tivo pues, unha certa creatividade na frontal, ¿no? Non solamente o que decía, ¿no? De ten a cabeza que lleva aí pues, a outra velocidade, pensa con moita rapidez, ve espazos e ocos é capaz de tirar cos seus compañeros moito máis. E é certo que cando ataca pola banda, se é outro xogador, sempre veñen 1, 2, 3 xogadores do equipo rival a ameazar a ese xogador que entra. Con Yago eso non pasa. Están sempre esperando a ver por onde ir, que vai facer. O sea, ten 2, 3, pero que non están tan enriba del, ¿no? Sempre está a ver que é o que vai facer, ¿no? E sempre consigue pues, dar un pase cara atrás, crear espazos, tirar un centro dende unha banda e realmente, claro, é capaz de xerar tanto que bueno, xa non solamente por iso, como decía Fer, que o dar un pase en profundidad, que los da a veces, sí. Sí, que tamén ve moi ben, ¿no? Pero ten razón, nos diso queda pouco, estamos xa, pois, en momentos de facer homenaxes, de récords que van a estar aí, que vai, pois, no seguinte partido, pois, xa va tirar o récord, estivo ben, ¿no? Que estiveran os dous e que tamén o clube pois, recoñeza a súa historia, ¿no? Que eso ás veces parece que non se facía moito nos últimos tempos. Estivo ben, ¿no? Que se fixera iso, pero bueno, está claro que como te dis, queda pouco e hai que intentar pois facer cousas nesta tempada un poquinho de outra maneira, porque sabemos que todos temos a sensación de que é pois unha tempada non de despedida, pero case, ¿no? Como moito, pois outra, ou nunca sabes ata cando vai estar, Porque eu penso que é un xogador que el mesmo vai ser consciente das súas capacidades e non se vai arrastrar polo campo. El no momento no que vexa que pode dar o que pode dar, el mesmo vai dar un paso para atrás. Sí, estou de acordo. E ademais, bueno, chega e marca o gol, como tamén marcou o gol que do comezo a remontada fronte ao Pau, que entón, aunque teña os 38 anos, poida ser esta temporada que é o farewell, ¿no? Prácticamente, pois está realmente a aportar en partidos como este, porque realmente o Celta comezou a ser un pouquiño máis incisivo coa súa entrada, pero evidentemente os problemas co gol son claros do Celta neste comezo de tempada. Cando non xoga bons partidos, evidentemente ten eses problemas, pero mesmo cando xoga mellor e fai un partido pois máis interesante, de mellor calidade, con todo o público detrás, animando para remontar o partido, pois segue a ter problemas, sobre todo porque ademais marcan case sempre os mesmos xogadores, algo que estaba máis repartido a tempada pasada, non? E iso pois pode ser tamén en parte un problema que haberá do que haberá que falar e sobre todo do que Claudio pues terá que, supoño que toma nota, terá que ir pensando en solucionar. Dicía outro día Fernando que non podemos falar de 6 puntos de 24. Bueno, no, sí se puede, pero yo no hago esas cuentas. No me parecen, no sé, útiles. O sea, me parece que lo que hay que ver es que es verdad que estamos rozando el descenso,
pero insisto, aún estamos, es verdad que el próximo partido ya empieza a ser serio porque es contra la Real, pero estamos en el momento de ganar un partido y de repente estar en el medio de la tabla. Entonces, bueno, Sí, sí. todavía estamos en ese, Claro, todavía claro. estamos en esa fase. Es verdad que hay que empezar a ganar, sobre todo con rivales que están ya abajo. Eso Cara, seguro. aí ao meu comentario, porque son 6 de 24, pero realmente os puntos todavía están ben preto e unha vitoria, por Sí. exemplo, no vindeiro partido, pois pode ser realmente importante para que este Celta comece a remontar o voo un pouquiño, Jorge. Por riba un partido clave por como están as cousas agora mesmo, ¿no? A Real Sociedade está aí neste momento tamén unha cousa extraña, ¿no? Que están nos postos de descenso, é unha cousa pois rara, tamén están facendo un comezo de tempada bastante malo. É un deses partidos, pois mesmo como que pasou co Girona, ¿no? Son partidos que a obriga do Celta sería intentar gañar eses partidos, ¿no? E se non os gañas, ao final, pois eso, co Girona, co Elche, co Getafe, con como está a Real neste momento, son moitos puntos os que te deixas e a mágoa de todo é que dá bastante rabia, ¿no? É dicir, que poderíamos estar bastante máis folgados con moitos máis puntos, porque eso é o que se desprende do xogo que fixemos neses partidos que empatamos, non? Con eses 3 partidos de empate que tiñen que ter sido victorias, estaríamos nunha posición moito máis holgada, mesmo mentalmente, non? É unha cosa importante. Penso que o próximo partido, a vantaxe tamén de que segue a ser na casa, bueno, intentamos pues tirar, ¿no? Pero penso que é un pouco reflexo do que pasou nestas últimas dous momentos, non? Se tamén somos quen de facer un bo partido contra o Niza, supoño que eso tamén vai tirar mentalmente e o partido contra a Real pues tamén vai ser mellor. Eses son os dous vindeiros partidos, primeiro en Liga fronte á Real Sociedade e despois fronte o Niza na Europa League, que ademais pois veñen precedidos deste parón do que tamén podemos falar, porque pode ser un parón que, dende logo, no meu punto de vista, pode vir ben a este Celta para preparar eses dous partidos que veñen e, sobre todo, o partido fronte á Real Sociedade, que leva tamén un comezo de tempada, tanto en xogo como en puntos, pois bastante complicado. Son as 2 da tarde aquí en Estados Unidos, son as 9 en Galicia, o que quere dicir que eu, como teño unha xuntanza de traballo que é online, pois teño que deixar o programa en mans de as mellores mans posibles, evidentemente, que son as de Fernando Rodríguez. Non vou dar puntos nen porra nin nada diso, deixarei na parte de debaixo do programa, como podedes facer todos vos e todas vos, por suposto, que estades no chat. E, bueno, quero dar as gracias a Jorge e a Susi por pasarse unha vez máis nesta ocasión e a Fer, pois, tamén por estar sempre aí, pero non podo, bueno, non é que teña que ir a ningún sitio, teño que abrir outra venta, outra pequena fiestra aquí, outra pestaña, non, para poder, pero bueno, vou deixar o programa aí de fondo para ir dándolle un vistazo e ir vendo o que comentades. Fernando, todo teu, grazas Susi e Jorge, e vémonos pois en 2 semanas aproximadamente, agardemos que con 3 puntos na Liga, a lo menos. Pues nada, un placer, Antón, que sea leve la reunión y nada, como siempre aquí. Non vai ser. Vale. Pues nada, haré lo que pueda. A la Celta. Grazas, Jorge, Hasta Susi. luego. Hasta luego, Antón. Hasta logo. Chao. Bueno, pues vamos entonces con esa puntuación de 1 punto, 3 puntos y 5 puntos. No sé si quiere empezar Jorge o Susi. De hecho, ya Jorge que comece. Sí, bueno, penso que esta vez tamén, a pesar de que comentamos bastante, ¿no? Que hubo pues, xogadores que nos gustaron bastante, penso que, bueno, de novo, se temos que dar as puntuacións, hai 3 que destacan, ¿no? Eu voulle dar esta vez un punto a Radu, penso que foi, bueno, escaso o traballo que fixo, pero fixo aí unha man espectacular, Sí. tamén a que dá, tranquilidade que sigue dando por alto, cada partido que pasa, pois está
a demostrar que foi un acierto e que, bueno, solamente dependemos de que non lle pase nada polo Sí. partidos, pero mentres este ben, pues está aí. Entón, un punto para Radu. Voulle dar neste caso 3 a Borja de novo. Penso que é un xogador que o rendemento é espectacular, non marcou, pero bueno, fixo un partido de novo moi completo, insistindo, facendo cousas, e se lle dou 3 e non 5, é porque pois reservei os 5 nesta vez para Iago Aspas, non somente polo gol, e por la igualada, no, dese récord, sino penso que foi tamén o mellor xogador do partido do outro día. Creatividade, con visión, cambiou o equipo e nesta xornada merece os 5 puntos. Susi. Pois a miña puntuación é moi similar á de Jorge, cun pequeno cambio na orde, un pouco polo determinante que foron no resultado, serían un punto para Borja, os 3 puntos irían para Radu, a orde sería esa pola man que sacou Radu e que salvou o resultado, e os 5 puntos, a pesares de entrar na segunda metade para Iago Aspas, polo determinante que foi, non só polo gol, senón pola visión de xogo e porque foi o único quen de aportar algo máis para romper esa defensa do Atleti. A ver, yo en el punto, yo coincido totalmente con Jorge en este caso, el punto para Radu, y aparte de todo lo que dijiste, Jorge, hay una cosa que me llama la atención para bien, y es que en momentos malos, con goles en contra o en errores defensivos en general, el saber estar de Radu y la sensación que transmite es de una calma increíble. Es decir, cuando cualquier portero a lo mejor podría, bueno, pues hacer un gesto de rabia, un gesto negativo, a él lo ves igual que si no hubiera pasado nada. Y eso me parece que es un punto a favor que puede en el futuro venir bien al resto del equipo, ¿no? Que el portero se comporte así cuando pasa eso. Está sempre mega concentrado, o sea, sabe cunha concentración espectacular, incluso, e aí é cando se nota máis, ¿no? Cando realmente pasa algunha cousa fea, non perde nunca a concentración, eso é moi bo. Sí, se le ve impasible y bueno, y sabes que está evidentemente centrado, pero no hay gestos, digamos así, negativos, y yo creo que eso, pues, a la defensa, aunque le duela lo que pase, sí que tranquiliza para el resto del partido, con lo cual también eso es de valorar. Y coincido, como decía contigo, 3 Borja Iglesias, bueno, pues al final es un poco volver a repetirnos, ¿no? El trabajo que hace, en general le faltó el gol esta vez, pero bueno, ya con los números que lleva, como siga con esos números, el final de liga en números puede ser tremendo el de Borja, ¿no? Y bueno, el premio de la selección, evidentemente, yo creo que es más que merecido. Y bueno, la parte negativa la decíamos antes, ¿no? A todos nos, entre comillas, preocupa un poco que le pueda pasar algo, ¿no? Pero esperemos que no. Y bueno, su participación se supone que no va a ser demasiado, pero bueno, al final no deja de viajar, irán, pues eso, creo que juegan, no sé si es un partido fuera y otro en casa, pero bueno, al final pues no deja de ser, aunque no juegue, no deja de ser que no descansa realmente como descansaría estando en Vigo. Y 5 para Aspas, bueno, pues por llegar a ese número de partidos y por lo que hemos dicho, ¿no? En poco tiempo revoluciona el encuentro y al final pues nos da muchísimo, ¿no? Y encima marca ese gol que yo pensé, por cierto, que lo podían hasta anular porque el árbitro echó mano del pinganillo y hubo ahí un tiempo, digamos, que se me hizo demasiado largo, que por cierto, quiero hablar del VAR, ¿no? Ahora que estamos en este programa, porque en Europa el VAR resuelve a una velocidad bestial y en la Liga sigue tardando un montón en resolver. Y yo no sé si la tecnología es la misma o las personas son las mismas o no, o qué diferencia hay, si es que las personas están mejor preparadas en Europa que en España, pero sigue habiendo una diferencia de tiempo en decidir que yo no sé cómo lo veis, pero a mí eso me preocupa, ¿no? Porque parece que estamos jugando, no sé, fuera de este continente, fuera de Europa. A mí me preocupa bastante porque sí que penso que é un tema como o resto, ¿no? Que xa que falamos de que a media arbitral é bastante máis
é menor, ¿no? A calidade do arbitraxe na Liga Española que se comparamos con outras ligas, e penso que no uso da tecnoloxía nos pasa exactamente o mesmo. Penso que hai xente, non é un tema de preparación, senón algo está a pasar, ¿no? No estamento arbitral que unha tecnoloxía que noutras partes se usa bastante máis rápido e entra en xogadas que aquí non entra, e aquí pues pasan tamén cousas raras, ¿no? É verdade que penso que ten que ver moito con a xente que a usa máis que sexa unha tecnoloxía distinta. Susi, como ves eso del VAR? Pois ao final é o mesmo caso que o nivel da arbitraxe europea con respecto a que temos aquí na Liga Española. As diferencias seguen a ser, por desgracia, moi notables, e o caso do VAR supoño que non ia ser unha diferencia neste caso. Pois, a non ser que en Europa teñan unha velocidade de conexión a internet ou algunha tecnoloxía que descoñezamos aquí en España, non hai excusa. Nin se aplican os baremos que se aplican no VAR en competicións europeas do mesmo xeito aquí en España, nin a calidade arbitral penso que non creo que este o nivel requerido para unha liga do máis alto nivel. Así que, bueno, esperemos que cambie en algún momento, pero de momento creo que tanto en competicións europeas como cando vemos competicións de seleccións, o nivel de arbitraxe e o uso do VAR é moitísimo máis alto, moitísimo máis atinado e mellor do que nos podemos disfrutar na Liga Española. Bueno, vienen ahora 2 semanas sin jornada en la que el Celta le van a faltar más jugadores de lo que le faltaron cuando fue el anterior parón, porque no iba convocado ni Radu ni Borja Iglesias. No sé hasta qué punto creéis que la preparación del partido contra la Real puede ser peor en este caso por no tener pues casi todas las piezas, ¿no? Como antes. Home, non, penso que non ten que afectar moito por los automatismos, ¿no? que xa debe haber. Sobre todo as pezas que faltan son pezas que son facilmente encaixables, non? Tanto Borja como Radu están moi ben, e non penso que, como van a estar xogando, pues a forma física, ou ao menos entrenando, a forma vai estar ben. Penso que non vai afectar moito o deseño e a preparación deses dous partidos, tanto este de aquí como o partido europeo. Non penso que non vai ter moito, que esta vez non vai ser tan determinante como mellor noutros casos anteriores. Susi, como ves estas 2 semanas sin liga? Sí, eu coincido, porque creo que casos como no de cando Mingueza fora convocado, creo que pode afectar máis un poquinho o esquema ou a preparación do vindeiro partido, pero no caso de Borja e de Radu, creo que son 2 posicións e 2 perfiles de xogadores que non van ter problema en encaixar no sistema de Claudio, estean ou non estean a preparar o próximo partido. Bueno, esperemos sobre todo que volten sanos e salvos. O que espero é iso, que moi contenta polos dous, porque merecen o premio de ir coa súa selección, pero, bueno, sobre todo que volten e que volten nas mellores condicións, porque necesitámolos moito. Y en 2 semanas, como decíamos antes, contra la Real Sociedad, un equipo que está pues pegado a nosotros, en este caso en puestos de descenso. Yo es verdad que vengo diciendo que todavía no es momento de alarmismos, lo que sí es verdad es que también es un partido en el que, aunque no se decida nada de forma definitiva, sí que al final empiezas a marcar distancias si eres capaz de ganar a estos equipos y por lo menos, pues con algún rival directo, como puede ser la Real en este momento, pues por lo menos tenerlos a raya. Entonces, ahora sí que la victoria empieza a ser un poquito más urgente, ¿no? No sé cómo lo veis. Sí, eu penso que sí, que realmente, claro, sempre se dice que hai que dar tempo, que temos tempo, pero realmente o tempo pasa, as competicións empezan aí, tamén xa temos moi enriba de nós o comezo da Copa do Rei, que xa foron os sorteos. Correcto, sí. A final de mes xa hai que xogar. Claro, canto máis avancemos cara a decembro, pois máis van pasando as semanas, ¿no? E xa é momento de quitarse esa cousa, ¿no? De enriba. E o partido da Real Sociedade
pois penso que é o partido tamén clave nese motivo, non? Tamén penso porque é un espello quizáis onde mirarse, non? Manol estivo aí moito tempo de entrenador, deixou o equipo e agora pois están adaptándose a novas cousas e pode ser unha cousa que nos poda pasar a nós cando Claudio xa non estea, non? Claro, hai que intentar estar aí atentos e aproveitar esta ocasión que penso que nestas temporadas pasadas nunca chegou a Real Sociedade en tan baixa forma a xogar contra nós, non? E nós penso que si un chisquiño mellor, un puntiño máis, podemos e deberíamos aproveitalo. Xogamos na casa, estamos un pouco mellor físicamente en canto a xogo, é un partido para intentar sair a por todo e facer un bo partido. Sí, tú no sé si has seguido algo de la Real, si sabes si sigue jugando un pouco como el año pasado. Eu non vi moitos partidos da Real no que levamos de Liga, ou a tempada pasada sí que mirei algún máis. A súa situación pois non está a ser a mellor, veñen en horas baixas e sí que penso que temos unha oportunidade de ouro para puntuar porque nos vimos de dos partidos de recuperar sensacións de ese Celta alegre, de toque, de mover o balón rápido. O que pasa é que, claro, la Real, todos coñecen pois, a clase de equipo que é, estean ou non estean en horas baixas, tamén están necesitados de puntuar, e non son un equipo fácil, temos que aproveitar o factor campo tamén, xogar na casa, ten que beneficiarnos, pero bueno, sí que creo que podría ser un punto de inflexión, tanto ese partido como o partido contra o Niza, encadear catro partidos vendo a ese Celta máis recoñecible e sobre todo puntuando por primeira vez na Liga, que puntuando con 3 puntos na Liga non pasando dese empate que é o único que acabamos ata agora. Sí, bueno, va a ser un partido que al final nos va a poner otra vez pues a una velocidad de crucero porque va a ser Liga, Europa League, después también viene la Copa del Rey, que lo decía antes Jorge, con lo cual ahora sí que se va a demostrar si la plantilla realmente pues va a aguantar ese tirón o no. Realmente yo creo que ahora es cuando se va a poner pues sobre la mesa si realmente se han hecho las cosas bien en verano o no. Son eso, un partido cada 3 días, Copa del Rey, Europa y Liga. Me imagino que las rotaciones yo creo que las veo venir, pero además a gran escala, ¿no, Jorge? Sí, penso que sí, sobre todo ao comezo, ¿no? Se supón que as primeiros partidos da Copa do Rei sempre pues, son de contra rivais, pues, evidentemente, de menor entidade sempre. Imagino que aí haberá pues, algunha rotación mesmo na porta, ¿no? O penso que o mellor Iván pode xogar Copa do Rei porque senón, claro, tamén que faz, ¿no? Tes aí se non moves a portería pues evidentemente interesante tamén esa opción, sobre todo pensando se vas a avanzar na competición e logo pues queda bastante feo pues que avances na competición e cando xogues con rivais de entidade cambies a porta, non? Eso tamén é dar cero confianza ao segundo porteiro, non? Penso que aí sí que Claudio pode apostar por Iván Villar na porta. E o outro sí que vai haber bastante rotación, sobre todo ao principio, mesmo non sei canto se pode mover de xente que teñas no filial, pero pode que o mellor tamén xogue con iso. Realmente, si Iván Villar no juega esta vez, Susi, ya no sé cuándo va a jugar, ¿no? Claro, que é así. Eu tampouco. A ver se vai entrar Marc Vidal e imos quedar todos incluído Iván con palmo de narices. Sí, a día de hoxe pode que teñan a mesma condición para Claudio. Claro, a ver cómo mueve esa ficha. Se supone que sí. Claro, se supone que sí que jugará Iván Villar, pero bueno, todavía mejor no mojarse porque con Claudio nunca se sabe, ¿no? Bueno, en cuanto a la Real Sociedad, claro, yo en cuanto a la Real Sociedad lo que veo es que efectivamente es un equipo que
no creo que radicalmente haya cambiado mucho su forma de jugar respecto a Imanol. Creo que la filosofía, imagino que seguirá siendo la misma. El entrenador es el que estaba en el filial antes, pues entiendo que no va a cambiar radicalmente, ¿no? de forma de jugar, con lo cual creo que eso le viene bien al Celta porque le va a permitir también jugar de una manera más propia, como somos nosotros, con lo cual yo creo que el escenario es idóneo para por fin pues romper la racha, ¿no? Pero bueno, yo creo que lo ideal aquí es que no se vaya con demasiada presión y ansiedad. Los jugadores son profesionales, pero que no se les cargue con demasiada responsabilidad, sobre todo porque este año yo creo que la presencia canterana es todavía mayor que el año pasado, ¿no? Con lo cual, en partidos así, pues yo creo que hay que cuidar a la plantilla. No sé si queréis decir algo más antes de hacer la porra, algún apunte sobre este próximo partido de Liga dentro de 15 días o de más de 15 días. Sí que, cando preguntabas pola actualidade de la Real, sí que vin paralelismos entre o Celta en esta última semana e o que estaba a pasar na Real, dentro de que nos estamos en moita mellor situación, porque así como escoitei algúns siareiros, algunhas persoas, ou se rumoreaba, estaba a sobrevoar a fantasma esta de bueno, que van votar a Claudio, a directiva, pois na Real creo que pasou un pouco mesmo, quizás con un poquinho máis motivo, porque sí que en redes sociais, pois víanse algunhas ou algún que outro periodista deportivo publicaba ou rumoreaba que, bueno, estás a falar dun posible cese do novo adestrador de la Real, pero parece que a directiva desmentiu completamente que fuera a pasar nada parecido. Pero eso era porque creo que Benítez aí non ten equipo. Entón, estaba claro. Exactamente. Sí. Pobre Real Sociedad, si Benítez tiene que ir a rescatarlos, madre mía. No, que falen con nos primeiro, antes de firmar nada. Que nos pidan referencias. Sí. Pues nada, vamos a dar paso a la porra. ¿Alguno tiene el resultado claro? Aunque faltan todavía, pues eso, unos 10 días para el partido. ¿Sois capaces de visibilizar lo que puede pasar en ese encuentro? Home, non sei, pero... Visibilizalo, non sei. Visibilizalo moi ben, aquí xa entramos no wishful thinking, ¿no? Unha cousa que todos queremos. Sí. Como outro día tamén falamos de que o partido contra o Pau, que era un partido para se quería escoller moral, non podía ser un 0, 2-0, tiña que ser unha victoria pois cunha certa entidade, como o final foi. Penso que ese 3-1 foi unha sensación importante. E aquí penso que pode pasar un pouco o mesmo, ¿no? Tal e como está a Real Sociedade, penso que incluso se non cometemos erros, podemos incluso ter unha porta sen goles, ¿no? Ter a porta sen recibir goles. Pode ser un partido para marcar 3 goles, ¿no? Para un 3-0 penso que unha porra non nada ilusoria, ¿no? Co equipo que temos pode ser perfectamente un bo resultado para iniciar as victorias na Liga. ¿Y los goleadores, Jorge? Os goleadores, pues penso que poden ser de novo Borja, Aspas e penso que se pode estrenar Brian Zaragoza. Veña. Brian Zaragoza, ojalá que sí. Bueno, Susi, venga. Pois eu vou ser un pouquiño menos positiva porque non vou deixar a portería a 0, pero vendo que contra o Pau o pronóstico de 3... Non, realista non sei, pero contra o Pau dixen 3-1 e a cousa saiu ben, así que vou repetir resultado, aínda que non o fixera nunca todo agora, así que vou dicir un 3-1 porque confío no equipo, pero non confío tanto en que non teñamos nin o máis mínimo erro, que ainda contra un equipo como la Real que está en horas baixas, pois pode resultar en un gol en contra, así que 3-1 e os goles de Borja, Aspas, vou dicir Juglar, a ver se estrea él. Vale, por cierto que dejamos este recado para Antón cuando revise el vídeo, que ganaste la porra en la UEFA Europa League y no comentó nada. Es raro que él no haga recuento de los que aciertan la porra, así que
habrá subido unas cuantas posiciones, porque aquí cada vez que se acierta la porra es como si el Celta no ganara un partido. De repente subiría unos cuantos escalones. Así que ahí dejamos el recado para que Antón haga recuento y lo publique y, bueno, y le dé la publicidad correspondiente, ¿no? Bueno, pues Perfecto. yo voy a ser un poco más ajustado, es decir, que voy a poner también una victoria, pero voy a poner 2-1, ¿no? Creo que todavía el Celta no está en ese momento tan suelto como para llegar a ese 3-0, 3-1, ¿vale? Y también un poco por variar y por no repetir resultado. Voy a poner un 2-1 y vamos a poner goles de Borja, que va a seguir con esa racha también. Y vamos a poner aquí a Jutgla también, que es un jugador que yo creo que ya va mereciendo poco a poco pues ya tener algo en su cuenta goleadora y sacarse un poco también esa bueno, presión, entre comillas, que puede que tenga en este momento, ¿no? Bueno, pues antes de terminar, no sé si queréis añadir algo más sobre ese próximo reinicio de competición, que como decimos va a ser pues un reinicio por todo lo alto, con todas las competiciones ya en juego y poniendo a prueba a esta plantilla. Susi, Jorge, ¿algún comentario más? Sí, parece que o mellor, pois por como foron os sorteos, no, da Copa do Rei destas primeiras fases este ano que se fixo distinto, que se agrupou por zonas, no? Entón non hai que xogar pois a Ceuta ou a Ibiza ou cousas así, unha cousa máis así. Pode que por iso o mellor pois podemos ter que visitar Oviedo 2 veces, non solamente en Liga, porque están falando que claro, o Porto de Vega é un equipo que ten un estadio pois moi pequeno, creo que caben pois 1000 persoas. A Federación parece que está dicindo que non reúne as características para xogar, que é unha cousa que a mí me parece curiosísimo, non? Como equipos que están nas fases previas e consiguen clasificarse, logo a Federación di que os estadios non reúnen condicións, pois non sei, haberá que facer as cousas de outra maneira, non? Porque se os equipos que están nas ligas que están, é normal, lóxico, que os estadios teñen esas características, non? Claro. Entón, estamos a falar co Real Oviedo a ver se era posible poder xogar esa primeira eliminatoria que fora en ese estadio, non? Aínda non se sabe todavía, pero bueno, penso que, a ver, estas primeiras fases, tamén como o Oviedo creo que lle tocou ir a Ourense a xogar, pode que o mellor, pois, troquen estadio, non? Se Oviedo, pois, pode tener que ir a Ourense a xogar, pois, o estadio estará Baleiro, e o mellor pode xogar o Porto de Vega ali, pero penso que non deberíamos ter moitos problemas para iniciar, non? Para comezar con bo pé esa competición, non? E logo o partido próximo da Europa League, pois, me penso que temos que intentar recoller o bo facer, no, contra o PAOK. O Nota penso que un equipo un chisquiño mellor que o PAOK, pero que está un pouco a ese nivel e pode ser un partido bo para facer outra boa noite europea na casa, non? Sí, de hecho el Niza ha empezado con 2 derrotas, con lo cual, pues bueno, es un buen momento para hincarles el diente. Susi, ¿cómo ves estos próximos encuentros? Estaba acordándome creo que foras ti, Fernando, que comentaras que o campo do Porto de Vega era el campón, que non deixa de ser un pouco... Debe de ter un buen estadio. Sí, cando lo leí. É un pouco irónico pensando nas dimensións que ten e que de gran campo non ten eso nada. indica la actitud que tienen, que eso está moi bien, No, está moi ben, está moi ben. Ir polo mundo dicindo aquí estou eu, o meu é un campón. Claro. Posiblemente dos campos que existan polos alrededores sexa o campo máis grande. Claro. Seguramente. Sí. Eu creo que teñen como, se non lembro mal, son perto de 2000 habitantes en Porto de Vega, e no campo caben pois 1000 persoas, unha cousa así. La mitad del pueblo, non está mal. Nin tan mal, O pueblo pode xogar, non? Co cal, bueno, é ser curioso. Susi, que estabas hablando aí de... Pero sí, voltando un pouco o calendario que temos por diante, eu penso que veñen
uns cantos partidos que moi interesantes e que se encamiñamos partidos serios, se acompañan os resultados e conseguimos reconciliarnos un pouquiño co gol Sí. e non depender únicamente de que Borja estea en boa forma, poden ser 3 ou 4 partidos en competicións diferentes, sí que é certo, pero que sexa un subidón de moral moi importante para o que ven despois durante Liga e Europa League. Así que bueno, eu confío en que van ser partidos nos que acompañarán un poquinho os resultados, quizás non en todos, quizás non tanto como esperamos, pero poden ser moi determinantes. Yo también tengo la ilusión de que, bueno, a priori son factibles los tres, Liga, Copa y Europa League. Entonces, bueno, evidentemente el fútbol al final te tumba cualquier previsión y cualquier prejuicio que hagas con lo que viene, porque al final nunca sabes dónde vas a sacar los puntos. El punto de este domingo, por ejemplo, a principios de Liga a lo mejor no cuentas con él y lo consigues, y en fin. Pero sí que es un buen momento para que, bueno, para resituar al equipo y para que la gente se tranquilice un poquito y para que, bueno, acaben ya de jugar todos los que tienen que jugar, porque yo creo que salvo Iván Villar, el resto, creo que mal que bien han jugado ya un poco, con lo cual, pues entiendo que se le va a dar ocasión a la plantilla al completo, ¿no? Bueno, pues estamos a puntito de llegar al final, nos falta ese berro celeste que damos en el final de este programa. Agradeceros, como siempre, Jorge, gracias por estar ahí, como siempre, ya eres más que un colaborador, un fijo ya del VAR, ya el VAR casi es de 3 en vez de 2, así que gracias por volver otro martes más, Jorge. Nada, gracias a vos, xa sabedes que sempre que se amañe, que estos anos últimos pois está conseguindo ben tamén, porque estou cuadrando moi ben clases e tempo libre. Para min é un placer pois poder comentar con vos o que pasou na semana anterior co noso Celta. E aproveito para volver a insistir que despois deste récord, ¿no?, que está xa aí Aspas, que entra na lenda dos xogadores, eu volvo a insistir que penso que é unha oportunidade moi boa de que cando o gol se inaugure, a nova grada de gol sexa Gol Iago Aspas. Pues, como foi marcador centenario, penso que é un nome moi axeitado para esa grada nova. Pues ojalá que recojan el guante las autoridades que tienen que recogerlo. Yo creo que al alcalde, por ejemplo, le gustaría, ¿no? Vamos a ver si es así, si llegan a un acuerdo. A outra, pois barallar que a xente vote entre unha serie de opcións, non? Penso es verdad que lo hicieron, sí. Sí, pode ser unha delas. Sobre todo porque xa parece que vai ser claro que o novo engadido, no, que van facer se vai chamar nova tribuna alta, no, para facer tribuna baixa, tribuna alta, nova tribuna alta, que ten máis sentido, pois non quedan moitas opcións. É verdade que aquí pois non hai moita dar nomes a estadios enteros, sí que é certo que ás veces sucede, pero non é tan como nos estadios da nosa liga inglesa, ¿no?, que seguimos tanto, que é moi común que incluso laterais, ¿no?, gradas completas, pues teñan nomes de xugadores de lenda, ¿no? En Anfield está el Kenny Dalglish, ¿no?, Stand, que é unha das partes, e aquí non se fai moito, e penso que é un bom momento para comenzar con esa tradición e dar exemplo, ¿no? Pues queda esa propuesta ahí, esperemos que llegue a quien tiene que llegar. Desde luego, bueno, los seguidores del Bar Celeste, que son bastantes y además en diferentes plataformas, yo creo que van a tomar nota y a trasladarlo. Susi, como siempre, gracias por estar ahí una vez más. Tú también estás haciendo ahí, bueno, pues encajes con el horario para poder estar en el bar. Así que, bueno, priorizando ya el bar, ¿no?, sobre el trabajo. Sempre que mo permitan, que non penalice o salario, sempre priorizando acudir á chamada do Bar Celeste. Moitas grazas a vos, eu encantada de estar aquí un martes máis. Jorge, eu súmome, se recolledes firmas para se van falta asinaturas para nomear a grada de gol, tendes o meu voto. Que movelo, porque eso mellor non era unha cousa mala, empezar a mover estaría popular, falar con peñas ou facer algo así, para que antes de que xa pechen cousas se consigue mover un pouco un certo clamor popular, pois o mellor
algo facemos. Eu penso que habería consenso. En poucas cousas hai consenso entre o celtismo. Hoy en día, sí. Hoxe en día cada un ten a súa visión sobre quen debe xogar, pero o tema Iago Aspas non se toca. Creo que estamos o 99% dos siareiros de acordo. Bueno, falando de Iago Aspas, unha cousa que non entendín moito no último partido foi que a homenaxe a él e a Manolo fora o final do partido, pedíronnos, non marchedes, o estadio medio baleiro, non sei, resultou un pouquiño raro. Quizás como non saiu de titular, facelo ao principio un pouco estrano, pero é que ao final, bueno, foi un pouco deslucido, non? Que logo non importa moito, porque ao final, últimamente, como se move moitísimo polas redes, pois xa houbo pois, o típico reel en Instagram, xa hai un insight que fixera un especial sobre iso, un programa que se estrenou en YouTube, creo que onte na canle do Celta. Onde está en L máis Manolo, Manolo, ¿no? Entón, bueno, penso que xa tiñan eso pensado, non movelo un pouco máis polas redes, pero quedou un pouco deslucido realmente, que fora así ao final. Sí, quedou un pouco raro. Incluso estuvo Carlos Mourinho en el homenaje, bajó ahí con Marián, que bueno, se lo quiso perder porque, bueno, evidentemente le tiene también bastante cariño, ¿no? Bueno, pues lo dicho, gracias Jorge y Susi. Bueno, recuerdo yo simplemente que el Bar Celeste está en YouTube, está en Facebook, está en iVoox, está en Instagram desde hace poquito y en Spotify. Como siempre nos podéis seguir a través de todas esas plataformas o buscando directamente en Google, ponéis el Bar Celeste y ya os lleva a todas esas zonas. Pues nada, gracias como siempre a los dos. Vamos a dar ese berro celeste. Os voy a dejar el balón botando y luego, bueno, pues nada, quedaremos aquí pendientes de que Antón haga corta y pega y haga un programita decente. Hoy acabaremos una media hora antes. Entonces, bueno, pues hoy con otro director acabamos un poquito antes. Así que lo dejo votando como siempre o de siempre. ¡Celta! Bravo. Bueno, pues ahora que ven, cuando acabe toda la reunión, que haga corta y pega. Y nada, chicos, pues nos vemos. Yo mañana estaré por allí, por Balaídos, me voy a pasar, es a las 8. Y a ver qué tal. Voy a Río Bajo, que nunca estuve por allí. A ver